penso que o proxecto de 21 días en galego normalizou, alo menos por este tempo, o que é o uso da lingua galega. Creo que entre o alumnado e entre o profesorado foi algo realmente bo para todos, e oxalá isto faga concienciar a moitos de que o galego é para todo, e podes usar para todo e para todos. Proposta parece unha gran oportunidade para as persoas que falan castelán habitualmente, porque poden comezar a falar a nosa lingua con menos prexuízos, pois que se poden encontrar a non ter esta actividade. E tamén me parece unha gran oportunidade para as persoas que son galegofalantes, porque poden escoitar a súa lingua e máis persoas que entienden. Desde o Departamento de Filosofía estivemos encantados de colaborar coa actividade 21 días co galego, ainda que non foi fácil porque o vocabulario de filosofía a veces é sumamente complexo e non estamos moi habituados. Os cafés filosóficos axudaron porque foi unha actividade que os rapaces fixeron de unha maneira totalmente espontánea e que deu un resultado maravilloso. De feito, vamos a seguir con ela. Os 21 días en galego parece unha proposta moi interesante porque é unha maneira de potenciar o galego. Tamén quero resaltar o sacrificio que facemos as persoas que non somos galegofalantes, como é o meu caso, e o grande sacrificio que están facendo os profesores. Para min, que son galegofalante na casa, era moi doado, pero para outro alumnado era moito máis complicado, e ademais para unha xente tímida, pareceme unha boa proposta para que podan abrirse e falar galego durante toda a mesa do día a día. Para min foi unha honra participar e colaborar ca actividade de 21 días co galego. Como xa lles dixen ao alumnado no seu momento, neste centro, no IES Arcebispo Xelmi de Zun, realizanse cantidade, multitude de actividades no exterior, no estranxeiro, a diversos puntos da xeografía europea, para coñecer novas culturas, para coñecer novos contidos e novas linguas. Esta actividade, sin embargo, que ten de interesante, baixo o meu punto de vista, é que pon en valor a nosa cultura, a nosa lingua e o noso legado. E iso, para min, é o esencial. Dende o alumnado, penso que esta actividade que foi unha experiencia única e moi boa e que tamén era moi necesaria, xa que ata agora pois, había moitos de nós que igual teñamos ganas, pero que non nos atrevíamos a falar en galego as 24 horas do noso día, entón, pois, este foi unha maneira de por fin decidirnos a facelo. E en canto ás actividades que se organizaron, a mí pareceme que nun principio, pois igual éramos un pouco máis tímidos e non participábamos tanto, pero co tempo pois, foi crecendo e cada vez máis xente foi tomando parte de todo o que se organizou no instituto. Ben, a experiencia a vida no instituto coa celebración, porque hai que falar de celebrar, ¿no? Os 21 días co galego, este proxecto que se estaba reinventando todos os días e que, bueno, pois está levando a que o noso idioma empecé a vivir, aínda que encorsetado, con normalidade. Foi unha experiencia magnífica no instituto, ver que o profesorado, o alumnado se ia implicando nas actividades e cada vez máis, pois a verdade é que fai que sexamos optimistas no proceso de transformación para conseguir a normalidade do noso idioma na nosa sociedade, algo tan raro como iso.